No somos los San Martiño, somos a clase de sexto. Imos a facer regueizas rimando as verso a verso. Clara é a máis maior, Oliver o máis pequeno, Lucy é a que máis corre, ella o máis sereno. No colexio San Martiño, os profes son divertidos, imos gañar o concurso porque somos creativos. Achégase o entroido, eu non teño meu disfrace, terei que ir a mercalo tamén, quero maquillaxe. O entroido mola moito, e disfrazarnos tamén. Agora imos cantar e tamén imos comer. No colexio hai moitas festas, a mellor é o entroido, pois nos gustan as filloas e os disfraces de coiro. Xa non nos gusta o cole, xa non é divertido, xa nos gusta o fútbol que é máis atractivo. Case imos ao instituto, imos a acabar o cole, danos un pouco de medo, pero esperamos que mole. Agora imos co fútbol, imos coa Champions League, esta vai ser a final, vai ser Barça e Madrid. Agora seguimos co fútbol, España ten moi bo equipo, imos gañar moitas cousas porque tenemos a Nico. Gustanos moito o fútbol, porque é moi divertido. Eu non quero que se acabe, si non é moi aburrido. Proxecto competencial é unha boa asignatura. Estamos a aprender francés e toda a súa cultura. Agora cambiamos de tema, imos coa nosa excursión, imos cara ao Grove, gustaranos un montón. E con isto rematamos, esperamos que os gustara.